Boas, esta é a segunda parte do tema 1 do voso libro ou do tema 5 da aula virtual que vai sobre os seres vivos, vale? Na segunda parte deste tema imos falar das células. Recordade que no vídeo explicativo anterior comentamos que unha das características dos seres vivos é que a unidade mínima máis pequena capaz de cumplir coas funcións vitais era a célula, o que quere dicir que un ser vivo pode ser unha soa célula ou, por suposto, moitas máis. Pode ser unicelular ou pode ser pluricelular. Imos ver entón que é unha célula e vamos ver tamén, os dous tipos fundamentais de célula. Esta que tedes debuxada aquí é a célula procariota e esta que tedes debuxado aquí é a célula eucariota. Realmente son dous, a célula eucariota animal e a célula eucariota vegetal, vale? Son células eucariotas. Calquera das células, sexa esta célula eucariota ou sexa esta célula procariota, o que van a ter en común sempre é que hai como tres estructuras básicas que toda célula, todo ser vivo unicelular debe ter. E é unha membrana plasmática, que estaría pintada aquí de vermello, que é unha estructura que separa o interior do que sería o exterior desta célula, ademais de rodear todo o contido do interior celular, regula o que entra e o que sae, é dicir, permite a comunicación da célula co exterior. Témola aquí, a membrana plasmática, e se cambiamos a célula eucariota, teríamola aquí tamén, vale? Neste caso de azul, a membrana plasmática dunha célula animal, e aquí teríamola como esta fina línea, tamén de azul, membrana plasmática na célula eucariota vegetal, vale? Outra das partes que comparten todas as células é o citoplasma. Chamamos de citoplasma ao medio interno acuoso no que dentro da célula aparecen orgánulos, estructuras, nutrientes, sustancias tanto disoltas como orgánulos con membrana no interior celular. Ese medio acuoso chamamos de citoplasma. Témola na procariota e témola na eucariota. Vedes que nas células eucariotas, dentro dese medio acuoso, hai moitísimos máis orgánulos, máis estructuras, que no caso da célula procariota que vai a ser moito máis simple, vale? E a terceira parte que comparte calquera tipo de célula é a presencia dun material xenético, vale? Que se chama ADN. Vale? O ADN é unha sustancia que contén a información para que a célula fabrique e faga todo o que necesite, vale? No caso da célula procariota, esta que temos aquí, agora imos ver que ese material xenético, ese ADN, está solto no citoplasma. E no caso da célula eucariota, que veremos máis tarde, imos ver que ese material xenético, ese ADN, está rodeado por unha membrana formando unha estructura que chamamos núcleo e que caracteriza a célula eucariota. De acordo? Ben, imos a empezar pola máis simple, que é a célula procariota, que contén esa membrana, ese medio interno acuoso chamado citoplasma e ese material xenético, vale? Que máis cousas ten unha célula procariota? Bueno, pois unha célula procariota vai a ter sempre unha parede ríxida que rodea a membrana, é dicir, unha estructura grosa e resistente que está por fora da membrana, que chamamos parede bacteriana e que ten unha función de protección, vale? Hacia o exterior desa parede poden aparecer a veces algunhas prolongacións, como é o caso deste flaxelo, unha estrutura alargada que sirve para desplazarse a esta célula. Pode aparecer un ou varios flaxelos ou algunhas outras prolongacións máis pequenas, de acordo? Ademais desa parede bacteriana, hacia o interior da membrana, nese citoplasma, temos uns pequenos orgánulos chamados ribosomas, que están debuxados aquí como unhas bolitas verdes. Bueno, pois esos ribosomas fabrican proteínas. O que fan os ribosomas é, basicamente, ser capaces de ler a información que ven nesta molécula e fabricar o que diga o ADN, fabricar normalmente proteínas, vale? Esa sería a función dos ribosomas. A grandes rasgos e de forma moi simplificada, isto sería unha célula procariota, vale? As células procariotas son moi sinxelas e non van poder asociarse unhas coas outras para dar un ser pluricelular. Polo tanto, as células procariotas sempre son seres unicelulares, formados por unha soa célula, e os únicos representantes actuais que temos deste tipo celular, os únicos representantes actuais que temos
que son células procariotas, son as bacterias. O resto dos seres vivos van a estar formados por células de tipo eucariota. De acordo? Probablemente os primeiros seres vivos no noso planeta eran similares a estos organismos con organización procariota, vale? Na actualidade, temos só as bacterias como representantes deste tipo celular. De acordo? Recordade que as bacterias son moi numerosas, témolas vivindo en prácticamente todos os medios, moitas delas son beneficiosas para nós, temos bacterias vivindo dentro dos nosos intestinos, formando a microbiota intestinal, facendo funcións importantes para nós, están no solo, facendo funcións tamén importantes relacionadas coa reciclaxe de nutrientes, témolas en todas as superficies e en calquera medio, e a maioría ou non causan ningún dano ou son beneficiosas, pero tamén é certo que algunhas delas nos producen enfermidades e cando este é o caso, pois normalmente utilizamos un tratamento con antibióticos, vale? Os antibióticos son tratamentos en contra das bacterias, recordade que, por exemplo, aos virus, que serían esos seres que están aí na fronteira entre o vivo e o inerte, pois os antibióticos non lle fan nada, vale? Falaremos desto con un pouquiño máis de detalle no seguinte tema, vale? Ben, pois agora pasamos a outro tipo celular un pouquiño máis complexo que é a célula eucariota. Imos empezar comentando aqueles orgánulos que son comuns na célula animal e na vexetal, é dicir, que aparecen nas dúas células, vale? Bueno, recordade que igual que na célula procariota temos que falar dunha membrana, dun medio interno acuoso que chamamos citoplasma e dun material xenético que é o ADN. No caso da célula eucariota, este ADN está rodeado por unha membrana formando unha estrutura que se chama núcleo, tanto na animal como na vexetal, vale? Ben, neste debuxo podedes observar que da membrana nuclear saen como unha especie de expansións de prolongacións membranosas, vale? Algunhas están pegadas á propia membrana nuclear e outras están formando como sacos independientes, vale? Están tanto na célula eucariota animal como na vexetal. Bueno, estos orgánulos membranosos chámanse retículo endoplasmático e aparato de Golgi, pero non os imos estudar. Son orgánulos relacionados coa transformación e modificación de proteínas que fabrican estes outros puntiños que son os ribosomas, teñen unha función moi importante no tráfico, é dicir, no movimento destas proteínas que se dirixen a diferentes partes da célula ou exterior, pero como teñen un funcionamento un pelín complexo, imos deixalas para cursos posteriores. Pero que teñades presentes que existen, por eso as debuxei para que vexades un pouquiño como sería o aspecto destos orgánulos membranosos, de acordo? Ben, os que imos estudar como orgánulos coas súas funcións son os ribosomas. Os ribosomas aquí están en forma de puntiños verdes e se recordades xa na célula procariota falábamos deles. Tiñamos estos ribosomas. Son un pouquiño diferentes, pero a función é a mesma. Os ribosomas da célula eucariota tamén fabrican proteínas. Son capaces de ler a información contida no material xenético e con ela fabrican proteínas. De acordo? Poden aparecer soltos no citoplasma ou ás veces están pegados a algún destos orgánulos membranosos. Vale? Outro orgánulo que é común á célula eucariota animal e vexetal son os lisosomas. Aquí os debuxei como unhas vesículas, unhas boliñas de azul. Os lisosomas se encargan da digestión celular, é dicir, collen os nutrientes ou as moléculas orgánicas un pouco complexas e as degradan noutras máis simples. Sería algo similar ao estómago da célula. De acordo? Outro orgánulo moi importante, común ás células eucariotas animais e tamén ás vexetais, son as mitocondrias, as tedes aquí de vermello, vale? Son uns orgánulos moi especiais, son bastante grandes, teñen doble membrana e no seu interior teñen ribosomas e material xenético propio. Parece como un pequeno ser vivo dentro de outro máis grande. Esos ribosomas, verémolos con máis detalle no seguinte tema, no seguinte vídeo explicativo, pero a súa función é o que chamamos a respiración celular. A respiración celular é un proceso polo que na mitocondria van a entrar nutrientes simples e oxíxeno e van a oxidarse esos nutrientes co oxíxeno e xerar enerxía. A respiración celular é o mecanismo polo que a célula obtén enerxía, de acordo? Estos orgánulos son, polo tanto, os lugares nos que a célula é capaz de obter enerxía para todo o seu funcionamento, de acordo? Ben, ata aquí os orgánulos que comparten a célula animal e a célula vexetal. Agora imos ver algunhas estructuras exclusivas da célula vexetal. Por exemplo,
Por fora da membrana van a ter unha estrutura protectora que chamamos parede celular. Esta parede celular é grosa, é resistente e confire, pois eso, rixidez e resistencia á célula vexetal. Isto fai tamén que as células vexetais adoiten ser un pouco máis prismáticas, menos redondas que as animais. De acordo? Outro orgánulo exclusivo das células vexetais son os cloroplastos, que pintei aquí de verde. Son uns orgánulos parecidos ás mitocondrias, un pelín máis grandes. Aquí a verdade é que os debuxei pequenos. Son un pelín máis grandes que as mitocondrias. Teñen tamén doble membrana e uns sáculos no seu interior e teñen tamén ribosomas propios e material xenético propio. Vale? Ademais, teñen un pigmento que é a clorofila, que é o que lle dá cor verde ás células vexetais e que capta a luz. Vai a ser a que inicie o proceso de fotosíntesis, porque a función destos cloroplastos é realizar a fotosíntese. Se recordades do anterior vídeo explicativo, a fotosíntese é como lle chamamos ao tipo de nutrición autótrofa que teñen algúns seres, como as plantas, cando utilizan a luz do sol como fonte de enerxía para fabricar a súa propia materia orgánica, os seus propios nutrientes. Vale? Entón, a fotosíntese é a función destos orgánulos, dos cloroplastos, e son exclusivos da célula vexetal. Vale? Por último, outro orgánulo exclusivo da célula vexetal é o vacuolo. É un orgánulo moi grande que ocupa a veces a maior parte do volume da célula vexetal. A veces o 90% do volume dunha célula vexetal está ocupado por un gran vacuolo que contén sobre todo auga no seu interior. É un orgánulo que contén auga, a veces pode ter tamén sustancias de reserva ou de desfeito ou pigmentos. Vai a darlle turxencia á célula vexetal, é dicir, cando se enche de auga o vacuolo, a célula vexetal aumenta de volume e se mantén pois con esa forma turxente, o cal vai a ser bastante importante para que as células vexetais en plantas herbáceas, por exemplo, plantas non leñosas, que non teñen ninguna estrutura ríxida que as manteña elevadas, pois esa entrada de auga e esa turxencia permítelles a estas plantas manterse erguidas. Vale? Moi ben. Por lo tanto, exclusivos da célula vexetal, unha parede celular por fora da membrana, os cloroplastos nos que se fai a fotosíntese e un vacuolo grande que acumula auga. Vale? Ben, teñen algo de exclusivo as células animais? Bueno, pois nas células animais tamén podemos distinguir unha estructura exclusiva deste tipo celular que chamamos centríolos, vale? Os centríolos se observan en microscopía como dúas barritas, unha colocada perpendicularmente a outra, formando unha especie de T, e estes centríolos son os lugares a partir dos cales van a xurdir unhas proteínas filamentosas alargadas que fabrica a célula animal en ocasións. Por exemplo, cando ten que dividirse esta célula animal en dúas e repartir o material xenético, pois vai a fabricar unha especie de tubos de proteína a partir destes centríolos para axudarse no proceso. De acordo? Moi ben. Recordade entón as diferencias entre unha célula procariota, moi simple, sen núcleo verdadeiro, ten material xenético pero non ten membrana ao redor e prácticamente sin ningún orgánulo membranoso. É unha célula moi simple que só pode formar organismos unicelulares como as bacterias. Por outra banda, temos as células eucariotas máis complexas que, ademais de núcleo, teñen unha serie de orgánulos. Por exemplo, as mitocondrias, que é o lugar onde obteñen enerxía as células. Vale? Ademais, temos dous tipos, a animal e a vexetal. A vexetal, ademais, vai a ter unha parede, uns cloroplastos e un vacuolo. E a animal vai a ter tamén unha estrutura exclusiva que son os centríolos. De acordo? Moi ben, podedes repasar estes dous tipos celulares nas páxinas 14 e 15 do voso libro. E quero que fagades os exercicios 5, 6 e 7 desta páxina 15. O exercicio 5 é facer un debuxo dunha célula eucariota animal e dunha célula eucariota vexetal, parecido ao que podedes ver no vídeo, vale? E logo tamén facedes o 6 e o 7, de acordo? Calquera pregunta a través do chat da aula virtual. Espero que vos encontredes ben de saúde e nada, que regresedes pronto ás clases presenciais. Un saúdo.